A Audiencia Provincial de Pontevedra xa xulga o sacerdote salesiano acusado de abusar sexualmente de 6 menores. Atribúenselle 12 delitos de abusos sexuais que se terían producido durante o verán de 2019, algúns deles durante un campamento no Colexio Salesiano de Cambados. A declaración do sacerdote celebrouse en audiencia pública. Durante unha hora respondeu ás preguntas do fiscal e da súa defensa. Negou que realizara calquera tocamento aos menores e todos os feitos dos que se lle acusa, asegurando que tiña unha relación correcta cos rapaces afectados. As intervencións de todos os menores no xuízo realizáronse a porta pechada. Ademais, a petición do Ministerio Público instaláronse biombos para evitar o contacto visual entre as vítimas e o acusado. O xuízo continuará mañá na Audiencia Provincial. A Fiscalía pide para o sacerdote 67 anos e medio de cadea que non poida chegarse ás vítimas a menos de 250 metros e que quede inhabilitado para exercer a ensinanza. Tamén reclaman unha indemnización de máis de 80.000 euros.